luminosa y que pasó. Pero os sentáis antes coloridos do barrio y caben desertos. O deserto veu pousar nesta cama e a cidade anuncia friaxe extrema nos balados publicitarios. Non sei que pasou. Acaso que te fuches estou cara a cara coa cinza do suburbio. Quizáis acabaron os cereais e o cacao apenas fixo o amargor. Tal vez se extinguiu o pan trigo e incluso ti, que non estás entre os vestixios do banquete. Non, xa non sei se sei ou non sei que pasou, pero hoxe espertei como se nunca te foses. Todo recendía igual entón, non sendo teu recendo, que faltaba. E fun buscalo pola casa, nos recantos, nos obxetos que te gardan. E no lavabo, o cepillo de dentes, todo piolla e mofo antigo, devolveume outra volta o cubil da túa ausencia.